Éxito absoluto, dende logo que sea. Sempre. Mi madriña. Bueno, os que hoxe en día pensades en construir unha casa, mi madriña, case tira para atrás, verdade? Porque os prezos parece que están prohibitivos. Entre os materiais, a man de obra e despois tamén o que se pode retrasar a construcción, pois o mellor plantexámolo demais. Por eso agora parece que cada vez está máis de moda iso de facer unha casa modular. E nós queremos preguntar a María, porque claro, María, por que os que se plantexan construir unha casa están pensando nesas casas prefabricadas? Pois os expertos falan xa destas casas modulares como a gran revolución do sector porque se están alzando como a gran alternativa ás construcións tradicionais nas que falta moitísima man de obra, pero é que as empresas que se dedican a construílas falan de outros dous factores. Primeiro, os custos, xa que traballan con prezos pechados e tamén a rapidez. Fixadevos, en menos de 3 meses podemos entrar a vivir nunha das nosas casas modulares. Hoxe precisamente imos coñecer unha empresa que se dedica á súa fabricación industrializada e tamén nos coamos dentro dunha xa rematada para que vexamos todas as súas características. Vémolo todo de seguido. Sí, efectivamente, porque quen aposta por estas casas, Rocío, verdad que todo o mundo se mostra encantado. Sí. É un exemplo en Nadia, que ten ali unha casa maravillosa, de madeira, modular, construída hai 3 anos en a que vive. E precisamente buscábamos un pouco isto, ir a unha casa onde xa hai tempo que vive xente para ver exactamente como resultan, como funciona. Mirade, Nadia está pero encantadísima. Aparte do que dicía María Dapia, por exemplo, que lle fixeron a casa en menos dun ano e agora de que a pode ampliar ou dividir como queira de forma moi sinxela. Pero aparte diso, quixémoslle preguntar pola madeira. A súa casa está feita en madeira. Como resulta? Funciona aquí en Galicia que chove tanto? Di Nadia que, pero absolutamente, que non hai humidade por ninguna parte e que a súa casa é tan quentiña que no inverno non gasta apenas en calefacción. Mirade. Nadia, que tal, moi boas? Vaya casa, que casa chula tes, Moitas grazas. Canto tempo levas vivindo nesta casa? Pois levamos 3 anos. Estás contenta? Moito. Podemos ver a casa? Claro. Sí? Pero ti? Thought you'd be quite happy there in that warm New Entón, York. esta é unha casa modular. Certo, é unha casa modular porque se construe nunha fábrica unha parte e se ven a traer aquí directamente. Que vantaxes ten unha casa modular? Moitas vantaxes para min, que vivo aquí, ten moi pouco impacto no medio ambiente, construíse moi rápido. Canto tardaron en construir esta casa? Moi pouquiño, desde que comezaron hasta que non la entregaron, 9 meses. Esta parte é a parte máis ampla, non? Que a cociña, o salón, non? Está unido a cociña co salón, a idea tamén era crear como unha unión tamén co xardín, que fora todo cociña, salón, xardín. E, bueno, pois é o espazo que máis usamos, o espazo no que convidamos as persoas, que nos gusta ter aquí a casa chea de xente. Entón, sí, como a parte máis ampla da casa. Este é o dormitorio dos cativos, non? Sí. Aquí durmen 3 nenos. É unha estancia bastante especial da casa porque son 3 habitacións que todavía non se dividiron. Eso é unha das cousas que nos permiten as casas modulares. Unha casa viva que podes, por eso modular, son módulos que podes ir xogando con eles. Tamén poderías ampliálas se quixeras. Este é o teu dormitorio, non? Sí, é o meu dormitorio que, como vedes, pois sigue un pouco a mesma liña do resto da casa, poucas cousas e bastante práctico, unha cama, 2 luces e moita luz natural. A nivel de eficiencia, de calefacción, como funciona a casa? Bueno, pois a madeira é un material maravilloso para a construcción, é un material que aílla moi ben. No verán é certo que son casas que son bastante quentes, o máis longo é o inverno, pois é moi eficiente. Podoche preguntar canto gastas de calefacción ou de luz? Pois mira, de luz nun mes normal, que non haxa frío, pois entre 60 e 70 euros mensual. É máis de prezo? É máis caro, é máis barato que unha casa normal? As comparamos en materiais, pois si, máis ou menos estamos polo mesmo prezo. Dar unha cifra aproximada ou... Sí, a ver, esta casa costou unos 300.000 euros. Ahora, eu creo que costaría bastante máis. Bueno, Nadia, entón, en conclusión, con todo o que falamos, ti recomendarías a xente que está sopesando que apostase por unha casa modular. Ti estás contenta? Dende a miña experiencia, son todo vantaxes e creo que é importante, sobre todo, achegarnos un pouco a este tipo de vivendas.